de crecemento económico, o gradiente de biodiversidade, a industria farmacéutica ante un punto de inflexión, correlacións entre bitcoins e accións, un modelo matemático que predí quen vai gañar. De seguro que todos estes termos che resultan familiares, pero sabes realmente o seu significado? Dende o Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, CITMAGA, axudámosche a saír de dúbidas, e por iso presentamos DictioMaga. Damándonos ao persoal investigador, coñecerás algúns dos termos matemáticos máis curiosos e máis útiles para a sociedade dos números na que vivimos. Cada semana publicaremos un novo vídeo de DictioMaga na nosa canle de YouTube, a que podes suscribirte para non perderte ningunha das novidades. Tamén nos podes seguir en Twitter co hashtag DictioMaga. Vémonos nas nosas redes.